de YouTube en galego para dinamizar a canle. Nós somos Sergio e Nuria de Toshio e temos aquí a Iago Gordillo de Recuncho Gamer. Hola, Iago, que tal? Hola, que tal, Sergio, Nuria, que tal? Moi ben. Queríamos empezar esta pequena conversa pois facéndoche unha pregunta sinxela e é, si antes de crear a túa canle, pois que canles consumías en YouTube? Pois estiven, me pasa agora, estiven así bailando moito por épocas. Creo que na época antes de Recuncho Gamer, co que máis estaba vendo era canle de cine, de series, porque daquelas, antes de estar co Recuncho, tamén andaba facendo así nunha canle, bueno, desto de ir ao cine e ao volver, pois, poñerte a en vez de andar discutindo ca xente que aquí ibas a ver a película, pois andar falando un pouco o que ven sendo Cineforum, este que se chama. Pois nada, pois decidimos empezar a probar aí en facelo para YouTube. Entón, vía moita canle de cine, principalmente en inglés e en castelán, ainda que logo descubren algunha que había en galego, pero sí que veña dese territorio, e logo tamén, pois, bastante videoxogos, sobre todo, non tanto videoxogo de xente xogando, que é un formato que a mí me sorprendeu cando empecé a meterme nisto, senón case máis de xente explicando mecánicas dos xogos, historia dos videoxogos, un pouco o que hai detrás da propia experiencia de xogar. Genial. E hai algunha que ti teñas como modelo ou como referente? Pois sí, hai un par delas das que, aparte de seguir consumindo, pois sí que teño así un pouco de guía de por onde me gustaría ir. Obviamente non teño tempo, nin os medios, nin a bagaxe teño, pero unha sería Scott DeWoos, que é un rapaz estadounidense que, aparte, noviño, que fai, pois eso, vídeos, colle un tema e integra esa parte divulgativa como unha especie de, ás veces, de sitcom, facer unha especie de comedia de situación. Digamos que fai como unha personaxe que é el mesmo, pero que lle pasan cousas dos seus veciños, tal, e engancho con algún tema, pois pode ser kawaii, cos, por exemplo, xogos de mover o corpo e demais, pois tamén pasanlle cousas el movendo o corpo en distintas situacións do mundo. Entón, Scott DeWoos, para min, é un dos referentes a nivel de como abordar un tema como videoxogos, que pode ser incluso un material atractivo para xente que non ve os videoxogos, porque fai graza tamén per se. Obviamente, se tes algunhas referencias máis, tamén o disfrutar máis, pero ten esa porta de entrada. E outro que estaríamos xa no terreo un pouco xa de misturar o que ven sendo Twitch con YouTube e demais, que é Maximilian Dood, que é unha persoa tamén de Estados Unidos que se dedica sobre todo a xogos de loita, tamén algún RPG, xogo de rol en formato videoxogo. Neste caso, el normalmente fai Twitch, ás veces fai tamén os que chamamos gameplays, que é xogar todo, pero ten esa parte de ir aportando moitos datos, ou non é só a parte máis ociosa do videoxogo, senón tamén que a parte máis cultural, das mecánicas, o que hai detrás. Entón, sí que fai Twitch, pero logo tamén edita e fai que pequenos vídeos de 15 minutos, moitas veces de extractos, pero ás veces un pouco tamén el xa o prepara no propio directo, ten así como unha parte máis falada na que logo edita, pon imaxes para acompañar o discurso que está tendo. Entón, un pouco misturar isto de facemos isto en directo, pero sabendo que logo isto o podemos exportar para un formato de YouTube que funcione. Entón, tamén me serve eso a hora de optimizar, de pensar como optimizar cousas. E con respecto a YouTube en galego, consumías algo? E de ser así, que canles? Pois a verdade é que pouquiño, hasta antes de meterme aquí no mundo de crear contido en galego, sí que pouquiño. Teño visto algo de Hola Xoan Mario, soame tamén de ter visto a Nuria, que tedes aquí, ti? Logo, sí que é certo que a partir de que entrei, sí que xa hai a raíz da Lobeira, o ranking de listas e todo isto, para min foi moi útil para descubrir todo o que había e a variedade que había. Tristemente, ás veces, pois un pouco máis invisibilizado do que debería, pero non é cousa nosa, é o algoritmo que nos castiga. Pero si creemos que non era un consumidor moi activo do YouTube en galego, primeiro porque ás veces é difícil chegar a él se non o coñeces por outras vías. E como chegaches ti a él como creador, realmente? Como nace a túa canle? Pois estamos falando 2020, ano de confinamento, pandemia e demais, entón sí que no confinamento empecé a probar a facer algún streaming de xogando a algún xogo. Non funcionou moi ben porque digo, para facer un xogo xogado todo o tempo non, pero o de coller con pausa, meterme aquí a facer un guión, quero falar desta mecánica en concreto ou da música de tal xogo. Entón sí que estiven aí dándolle un pouco voltas e sí que estaba un pouco ca dúbida do tema do idioma, de igual de facer contido en castelán, en galego, mistura, e houve un chío
de Gabri Fuentes, xornalista que está agora na TVG, que dicía algo así como que normaliza máis o galego un gameplay que 1000 vídeos sobre o galego, porque moitas veces casi todo o que te vos é vídeos sobre o galego, galego non sei que, moi respetables todos isos, tamén necesarios, pero ao final así que hai a veces esa sensación de que o galego só sirve para falar do galego, e con esa frase que lle ven a Gabri Fuentes por aí, pois foi, digo, mira, galego, sen ningún tipo de dúbidas, contentísimo ca decisión tamén. E como foi a primeira experiencia grabando un vídeo? Como lembras ese momento? Claro, de recuncho, a primeira experiencia, bueno, eu veño de formación de comunicación audiovisual, entón, obviamente, pois, nese aspecto tampouco é unha novidade todo iso, pero sí que eu fixen aquí un pouco unha matada estilo Fran de Lobeira, que non saquei un vídeo o primeiro día, saquei 5, quero decir, porque había o prazo de youtubeiras que remataba creo que ese día, entón creo que nun prazo de 36 horas saquei 5 vídeos, entón, moi ben porque a acollida foi fantástica, porque tamén xente que estaba facendo contido de videoxogos como a revista Morcego, xente do Museo do Videoxogo e outra xente que estaba facendo eso, bueno, que consumía xa contido que había sobre videoxogos en galego, pois acolleume dunha maneira bárbara a nivel de promocionando por Twitter e o resto de redes sociais, entón sentíme con unha acollida moi boa, que xa iso deu un pequeno pulo para decir, vale, ben, hai interese, e que se completou con a seguinte semana na que probía facer a primeira emisión en Twitch, e aí tamén estaba a iniciativa de Twitch en galego aí tamén nacendo, e tamén foi unha maneira de ver que, de repente, porque sen querer o nevelo, estabas facendo un directo, e venche 20 persoas, porque outra persoa que era en Xever Games está facendo un directo, e traichei 20 persoas que va a ver que estás facendo, entón, sí, a verdade que a acollida foi, creo que mellorable. Que ben, que alegría. E despois desa acollida tan boa, tiveches algún momento de, pois deixo, pois xa está, isto non é o meu? Non, a verdade é que non, porque nese aspecto, aparte eu creo que boa dentro un pouco de que non teñamos tanta exposición igual que algún outro contido que por temas algoritmos che expón máis, eu creo que toda a xente que ven interesa a temática, entón normalmente vai xente bastante a favor, entón eu teño claro que isto é unha cousa que vai ser paseniño, que hai que buscar a constancia e demais, entón nese aspecto nunca tuve ningún momento de decir de deixo ou demais, sí que ás veces de volver un pouco tolo, comprobar cousas distintas, isto de que é mellor, subir vídeos curtos moitos a semana, probar os longos, non sei que, ás veces sí que me mareo un pouquiño de cabeza con iso, pero ao final, case de todo que haxa, como tristemente tampouco hai moito contido de videoxogos, sobre todo específico no YouTube, sí que en Twitch sí que temos máis, pero que cheguen logo a YouTube temos menos, pois a verdade, pois dame para probar un pouco de todo, porque tampouco hai moito máis, o sea, todo o que probo vai ser interesante porque non hai moito máis que comparar. E relacionado con eso de experimentar e de ter en conta mellor se subimos vídeos cortos, vídeos máis largos, con respecto ás métricas, non? O é agora que, despois de gravar un vídeo, como o levas? Que pasa en Recuncho Gamer despois de publicar un vídeo? Pois que hai que ir a Twitter, hai que ir a Instagram, hai que ir a... xa sabedes o que hai que hacer. Nada, hai que movelo, porque iso, en YouTube, por sorte, cada vez imos tendo unha base de xente que vai recurrentemente, que vai aos pouquiños e demais, pero, bueno, ao final sempre... Hai xente que non vai ir ao YouTube, incluso pode que nin aínda que lles digas temos isto no YouTube vai chegar, entón isto de ter pequenos estratos para redes e demais sempre é necesario, o sea, agora que é lanzar. O das métricas, pois, intentas mirar un pouquiño, pero tamén relativizando que tampouco non é o xogo no que estamos, por menos agora neste momento, non é o tema monetizar ou sacar cartos directamente de YouTube ou de Twitch. Pode que entre unha cousiña por aí, no caso de Twitch sí que está pasando, no YouTube estamos aí aínda cos requisitos que hai que chegar, pero non sabemos que non é o objetivo principal, porque ao final o objetivo principal é tamén crear unha comunidade de xente do videoxogo que ao final tamén podes, pois, ir a outros sitios, a feiras, a encontros, por exemplo, o Museo do Videoxogo que con este hemos traballado algunha vez. Entón, o agora que non é tanto no que pasa no YouTube, senón a onde chegas e con outra xente que conectas, digamos, na vida real, que para mí todo é real, pero, en fin, por entendernos un pouco no contacto xa máis do día a día. E agora imos á miña parte favorita, que é o proceso de creación. Cal é o teu proceso de creación?
Claro, isto, o proceso de creación, a resposta é non. porque claro, isto depende un poquinho do tipo de vídeos, porque sí que cambia bastante. Por quedarme con dous tipos de vídeos que son así un pouco distintos, por unha parte temos o podcast, que é o que está sendo máis regular últimamente, que ao final teño, claro, estás me vendo a min aquí, Iago Ortillo, pero temos aquí as colaboradoras que son Lara, Rita, Sara Gurdiel, Ángela Triana e tamén John Amil, que isto, ao final, é super sinxelo de montar un podcast cada semana falando unha hora sobre un tema de videoxogos, porque ao final, entre o que aportamos cada un, pois ao final temos ese momento de reunión de vale, que temas nos apetece falar? Quen sabe disto? Por exemplo, o consolas dos anos 90, vale, pois non sei que, vale, pois ímonos repartindo, ti cal tiveches? Pois repartimos un pouco os temas, entón, pois aí un pouco repartir os temas deste formato tipo vídeo podcast. Eu sí que logo estou un pouco máis na parte de realización, de intentar buscar apoio visual de imaxes de xogos e demais, pero a verdade é que iso, temos un grupo de WhatsApp, hai o tema de cada día, de cada semana, e a partir de aí, pois, tentar organizar e ver que podemos comentar. E a súa vez tamén unha cousa que nos parece interesante é preguntar logo por redes, lanzar unha pregunta aos ouvintes para que tamén nos respondan e tamén nos den datos. A veces hai respostas super chulas ou que nos descubren unha cousa que se non fose por esa interacción, pois non teríamos o contido máis enriquecido como temos con datos. De feito, unha das cousas boas que estamos facendo, porque agora estamos grabando directamente tamén en directo no Twitch, co cal temos público en directo, por así entendelo, e hai veces que nos salvan a papeleta con algún dato que tamén é unha cousa das chulas desto de probar distintos formatos. Seguimos con un vídeo máis curto, por exemplo, tiñamos Diccionario Gamer, pois é un proceso que levaba 3 horas, máis ou menos unha vez escollido todos os temas, que é un proceso previo, pero unha vez para cada vídeo, tiñamos como hora e media para documentarnos e facer o guión do termo que íamos a falar, por exemplo, xogos de cartas, por que se chaman de cartas? Pois hai un guión que ten que entrar no minuto e logo é cousa de locutar, buscar imaxes e darle un pouco aí a gracia, pero bueno, é o que máis leva, subtitulalo, porque facer subtítulos, en fin, que vos vou contar, pero iso non sabe a xente que este allí ao tema o que leva. Estou pensando no formato de video podcast e tamén no Diccionario Gamer, e me interesaría saber tamén como é o proceso de documentación para un vídeo, por exemplo, dese estilo, non? Como que pasos sigues para documentarte? Sí, pois nestes casos pois tiramos de bastantes páxinas, sobre todo en inglés, que hai bastante recopilado. Tamén hai unha que é o Gamer Dick, que creo que é dun galego, de Jova Turnes, o mesmo que ten a páxina de The Huevo, que é unha base de datos sobre videoxogos feitos no Estado español. E pois aí poñamos un pouco referencias, pero logo nos tamén pois un pouco do coñecemento, ou con esos datos que temos, pois intentamos buscar exemplos que temos a man e demais para, bueno, enriquecer un pouco iso. Pero sí, sería un pouco pois eso, sobre todo digamos de onde hai máis textos ou máis literatura sobre o tema, que normalmente temos nas publicacións ou en inglés, e a partir de aí pois darle tamén un enfoque que poda chegar noso. Por exemplo, unha cousa que casualidade, cando falábamos do que eran os arcades, se non falamos da parroquia de Arcada e en Sotomayor, pois que sentido ten facer aquí contidos aquí se non facemos referencias para o noso daqui. Ou ás veces tamén atopar o encaixe do tema con cousas da nosa contorna, por exemplo, videoxogos que saian no Xabarín Clube. Temos un enganche que é algo local noso, pero que nos permite falar de outras cousas máis globais. Que ben. E agora queríamos saber que cousas boas e que cousas malas tuvo ou ten Recuncho Gamer. Cousas boas, pois, como comentaba antes, o da comunidade que estamos creando. Hai xente que vai ben tamén, pero toda a xente que vai pasando, que é un tema que notamos que hai interese, e incluso ás veces tamén se nos pide, podes falar de tal cousa, que igual nos non controlamos, ou por lo menos eu non, pero sei que, por exemplo, está Rita, ás veces, que Rita, por exemplo, xogos de PC, pois, que eu non nada, pois ela tope. Entón, iso, de ter así varias persoas tamén que nos van enriquecendo, pois sempre para mí iso é bo. Tanto a xente que colabora ca canle, como a xente que participa nos comentarios e por redes, para min iso é do bo, máis ela tamén de aprendizaxe persoal de pois, realizar, tamén de falar, porque eu antes para cada vídeo tiña para 400 veces, agora só 398, pero é unha mellora, os datos son mellores.
E a parte mala, pois, home, ás veces tamén hai algún vídeo que se empantana un pouquiño, tes ese momento un pouco de lenzo en branco, de ideas que non das tirado para diante, entón, si que ás veces esa vertixe. Por exemplo, teño un vídeo que anunciei, creo, en setembro, que iban a falar aí un formato que era 2 videoxogos enfrontándose entre eles, lanzamos un enquisa aí en redes sociais, e ao final non deu tempo a retomalo, porque sí que era un vídeo que, dis, pero aquí para facelo ben, o sea, a nivel de exigencia, teño que buscar bastante documentación, imaxes en concreto de todo isto, entón hai ás veces algúns que van quedando aí un pouco polo camiño, non por que non haxa intención ou capacidade de facelo, pero entendemos que igual é mellor sacar un contido máis regular que igual non pararse tanto, pero en fin, que polo xa moi ben, Vale. Quiximos pasar agora un pouco a unha parte máis técnica, imos falar da túa liña de experiencia. Queríamos empezar preguntándoche pola edición. Con que programa editas? Contanos un pouco. Pois, digamos que os vídeos propiamente de YouTube, os que son específicos gravados e feitos para YouTube, pois tiro de Premiere, principalmente, máis logo que algunha ferramenta de edición de audio como Audacity. Pois nada, neste caso, tamén como pola miña parte profesional é un programa que emprego tamén para outras cousas, pois neste caso pois seguir co que manexas, que ao final isto sempre igual o coche non é mellor, pero sabes manexar, pois isto ben. Home, a Premiere está bastante ben, non é un coche barateiro, pero ben. E logo, os podcasts sí que estamos xa nese proceso de intentar non editar nada, realización en directo. Nisto, pois, con plataformas como StreamYard, que creo que é onde estamos agora mesmo. Digo creo como facéndome despistado, pero por exemplo, onde estamos aquí. Entón, é un pouco o traballo previo. Eso normalmente sería máis traballo de preproducción máis que de postproducción e de editar, que tens que ter preparados todos os marcos, as sintonías, todo iso. Entón, o podcast, pois, intentamos un pouco que vai así. Que pasa? A veces, pois mira, por exemplo, pasamos no último, no de onte, que como agora estou aquí estamos nunha ubicación distinta, non estamos no recuncho de sempre, pois non teño posibilidade de meter músicas, entón poño as músicas a posteriori nos podcasts para ter así de colchón durante todo o podcast. E cal é o equipo que utilizas para gravar? Pois, polo xeral, no 90 e pico % das veces, webcam. Normalmente, cun micro sí que teño un Porterodato, un Rode N1, que é un micro básico sobre todo para gravar música, para voces e demais, como tamén me dedico a iso, pois teño, e tamén, pois eso, a nivel de son, normalmente está moi ben. Hoxe estou co audio da webcam, co cal notaredes que igual non é máis mellor tal, pero ao final tamén en isto, canto mellor quede mellor, pero ás veces que eso non sexa unha problemática ou un límite que se poña a xente para crear contido, porque con que sexa intelixible, a xente aguanta. A nivel visual tamén o mesmo. O que importa é, sobre todo, o audio que se entenda o que estás dicindo. Se logo se ve máis bonito, menos bonito, pois podes aguantar, sobre todo cando falamos de videopodcast e demais. Hai outros contidos que sí que precisan máis medios técnicos ou que quede unha fotografía máis tope, pero de unha base, para contar cousas, tampouco creo que xa que ter moito máis. Nalgún caso sí que teño empregado tamén unha videocámara de Sony destas de 4K para cousas puntuais. Que pasa? Que me morreu, creo que foi con Esther Estevez, que ao final tiven que apañar cun móvil para gravar con Esther Estevez, e non pasa nada, que o vídeo tamén foi disfrutouse, creo que dos que máis se viu da canle, e ao final é iso, porque o audio se podía escoitar, o problema é non se dá escoitar. Creo que aí min o audio sempre o punto que hai que marcar, que sí. Imos aproveitar que controlas un montón, entón imos te pedir que nos soltes algún truquiño, ¿no? Algo que consideras que desde o inicio ata agora foches mellorando e que podes compartir para que todas aprendamos. Pois, a ver, este vai ir un pouco pa xente de Twitch, que ás veces botan Twitch aí un tempo e logo non ten un percorrido, porque en Twitch sabes que moitas veces é o contido que caduca, que logo aos 14 días se perde, e como tamén hai moita xente, digamos, do meu gremio que fai contidos sobre videoxogos, o tema de aproveitar contidos que se fan ali para YouTube, porque a veces cun pouquiño de pararse logo 10-15 minutiños collendo un fragmento que este chulo e botando xa pa ali con un pouco de edición, é un contido que é perfectamente consumible para YouTube, que a moita xente non lle vai a
cantar, en plan, dicir, isto é unha cousa rara, da maneira de comunicar. Ahora mesmo, os códigos de como se consume YouTube xa están cambiando. Feito, moitos dos youtubers clásicos que coñecíamos fai 5 anos, agora, basicamente, o que teño en YouTube é extractos de cousas que fan no Twitch ou cousas que están feitas en directo, que están pensadas para estar contadas en directo, máis de que logo se editen. Entón, non é tanto un truco, senón unha maneira de, xa que estás botando un tempo en Twitch, sobre todo xente que teña un pouco esa vocación de, que estou facendo un contigo non só para min e os meus colegas, senón de contar cousas interesantes, intentar aproveitar ese traballo para non só YouTube, senón para TikTok, Instagram e demais, que incluso ás veces, ainda que estén horizontal, eu, sendo... por favor, horizontal, que non mo quite nunca, pero incluso ás veces, ainda que estén en horizontal máis pequeniño, está ben, que eu teño vídeos en horizontal que funcionaron perfectamente e non pasa nada, non hai que volverse todos codo vertical. Entón, ás veces é probar eso, soltarse e demais. E incluso, por iso, agora o que estou intentando aprender é xa facer meus directos de Twitch que teñan un pequeno espazo de, vale, vou aquí soltar unha turra de 10 minutos preparada, 10 minutos, porque logo voulle pegar unha pequena edición, pois poñendo imaxes contextualizando o que vou contando. En algún momento pode que me dé para facer as dúas cousas na realización, pero de momento imos a pouquiños. Optimizar tempo, consello. Intentar optimizar tempo e recursos. Moi importante. Genial, Iago, pois imos agradecer inmensamente que viñeras a compartir todo isto con nós e agora tamén queremos saber a quen che gustaría entrevistar. A quen teño cruzado? Ui, pois mira, pois imos entrevistar, se quere, a...